La editorial sixonesa Suburbia Ediciones lleva un tiempo especializándose en los volúmenes de relatos y en los libros de poesía, onde se dá oportunidade de salida a les voces máis nueves del panorama asturiano xunto a outras que están máis consolidadas. Un proyecto editorial al que agora asumen Volta de Paso, el primer poemario que edité en gallego asturiano de la mano del escritor Arturo Álvarez, que fue el ganador del primer certame de poesía na Fala Aria col poemario Pedras Moles. Se me gustan as mulleres máis que ningún outro manxar, dar mesas selectas, de envolventes brazos e labios sin paz, de pezois deretos e vario respirar, que como as olas ven e van, sin atrapar nin tampouco escapar, sin que chole por a súa ausencia, por a pampe coa súa mel, cando como rosas orballadas e frescas manifestan omnipotentes a súa presencia. Quería presentarvos este libro que aquí teño, que se titula Volta de Paso, escrito en eunaviego, que é o meu segundo libro e que recolle 19 poemas. Foi publicado por Suburbia Edicións e a temática dos poemas van de todo tipo, desde vivencias personales, del desengaño da vida, el amor que non sigue os camiños rectos, un montón de vivencias e de pensamentos que quise reflejar neste segundo libro, que continúa un pouco al primer poemario, que era Pedras Moles, que xa publiquei hai 2 anos. Formo parte da xeneración que escribe en asturiano e noruego, que é a lingua dos 18 concellos do noroccidente de Asturias, que empezamos a escribir en castellano e que empezamos a escribir en eunaviego, primeiro porque é a nosa lingua, a lingua materna nas que nos criamos, despois por a necesidade que hai de escribir, ou a persona que é escritora necesita escribir case a diario ou a diario, e despois para darnos a conocer no resto de Asturias por dar a conocer a existencia da lingua de eunaviego, que tan esquecida está por a maioría dos medios e a administración asturiana.